Benvidas e benvidos todos a esta webinar, a segunda da Academia de Habilidades Transversais que organiza a Fundación Pública Galega de Formación para o Traballo. Grazas a todas as persoas que nos levades seguindo durante todas estas xornadas, moi especialmente a esas 93 persoas que hoxe estades conectadas en directo vía Zoom e a todas esas persoas que a través da páxina de Facebook da Fundación estades agora escoitando en streaming ou ben veredes despois en diferido esta webinar de unha hora na que falaremos de creatividade. Para todas as persoas que estades a seguir esta webinar en directo a través de Zoom, recordarvos que sempre que o desexedes, a nosa compañeira Paula está pendiente de atender aos vosos requerimentos e as vosas preguntas que formuledes a través do chat faránolas chegar tan pronto como sea posible. Por lo tanto, moitísimas gracias a todas e a todos por este ratiño, por estar con nós durante todo este ratiño aquí xuntos. Hoxe vamos a compartir estos 60 minutos falando fundamentalmente de creatividade. Vamos a falar de creatividade entre todos nós. De creatividade e de como se pode ser moito máis creativa, moito máis creativo e como se pode estar moito máis conectado con eso que moitos chaman o mundo das ideas. Pois vamos a comenzar. Boa tarde a todos, ahora xa me podedes ver, creo, desde este momentiño. Bueno, pois recordarvos varias cousas, non? En primeiro lugar, que a creatividade é unha habilidade, e como tal habilidade, eu quero que sexades conscientes de que é algo que se practica, é algo que nos fai diferentes, pero nos fai diferentes gracias a esa constancia que temos que ter en tratar de superarnos a nós mesmos, en tratar de entrenar esa habilidade que moitos din que é un don innato, pero como veremos un pouquiño máis adiante, non están demasiado no certo. É verdade que a creatividade é eso que nos diferencia, que nos fai diferente aos demais. En un mundo tan competitivo como este no que nós estamos e no que nós vivimos, esa diferenciación é fundamental para ser quen de posicionarnos no mercado laboral, no mercado persoal, por que non decilo tamén, ao fin e ao cabo, na vida. Eu cando falo de creatividade, gústame moito comenzar, ou nas primeiras diapositivas, falar dunha frase, dunha persoa a que chamaban a Dama de Ferro por algo, unha política británica que xa non vive, que foi presidenta do Reino Unido durante bastante tempo, que se chamaba Margaret Thatcher. Margaret Thatcher tiña esa frase tan lapidaria que aparece aí abaixo escrita: se non és diferente, és igual. E logo, que? Duro, verdad? Pero real. Logo, decía algún profesor meu de economía especializado en mercadotecnia, solo nos queda prácticamente baixarnos o prezo, porque se non ofertamos nada diferente, polo que lle exportemos ao mundo que paga a pena invertir en esa diferenciación que nós temos, o máis lóxico é que o resto do mundo acabe por desencantarse con nós como produtos e acabe por irse con outro produto que sea ou ben máis atractivo ou ben máis barato. Por lo tanto, para non ter que entrar constantemente na guerra dos precios, temos que centrar gran parte dos nosos esforzos en tratar de diferenciarnos día a día o máis que poidamos. O que pasa é que, como aparece aí arriba, encima desa figuriña, desa fotografía, na que aparece esa persoa dunha cor diferente, apartada do resto do grupo, diferenciada do resto do grupo, a persoa creativa, estamos moi confundidos. Non é só esa persoa que ten moitísimas ideas disruptoras e transgresoras, sino que realmente é a persoa que ten esa capacidade para facernos imaginar os demais, para facernos creativos con el, para, a partir das súas ideas, ser quen de entender todos que podemos chegar a diferenciarnos, a distinguirnos, todos como sociedade, todos como equipo, a partir dos nosos esforzos, das nosas brillanteces, das nosas propias diferenciacións. Por lo tanto, acordádevos, a diferenciación como elemento importantísimo, quero que vos quededes con eso en esta primeira imaxe, en esta primeira presentación, de diferenciación para o posicionamento de todos, de todas e cada un de nós. Pero claro, que é ter ideas, que é ser creativo, que é imaginar un mundo distinto, que é diferenciarse. Decía Marcel Proust que descubrir
non é atopar novas vistas, senón que é ser capaces de mirar o mundo cada día con ollos novos, cunha mirada renovada. Sempre que falamos de creatividade, sempre que falamos de ideas, sempre que falamos de pensamento, unha icona moi manida, pero non por elo con menor valor, é o pensador que Auguste Rodin esculpiu no seu día. Aí tedes a figura do pensador, podedes vela detrás de min na pantalla. E é verdade que esa figura do pensador nos inspira a tratar de reflexionar, a tratar de encerrarnos en nós mesmos para sacar o mellor do que temos dentro, para tratar de espremer as mellores das nosas ideas. Pero esa figura do pensador de Rodin non é unha figura calquera. Vedes que lle colocamos unhas gafas de realidade aumentada. E é que é verdade que o mundo cambiou. O mundo xa non é o mundo tal e como se concebía na época de Rodin, ni na época do seu pensador. Por lo tanto, temos que ser capaces de ollar esas novas realidades, de incorporar aos nosos pensamentos esas novas realidades e, por lo tanto, de xenerar ideas que sean contemporáneas e que sirvan para solucionar problemas da realidade de hoxe en día, non posiblemente de outras realidades xa pasadas. Ser creativo, en certa maneira, é ver ou ollar todas esas cousas que todo o común dos mortales poden ver, pero, sin embargo, ser quen de pensar esas outras cousas que ninguén é capaz de pensar. Eso, en certa maneira, si é que ter creatividade. E para iso necesitamos, como pon en este segundo tip e aparece abaixo da miña icona, unha mirada renovada. Unha persona creativa ten que ser unha persona con ideas, pero ten que ser unha persona actualizada, ten que ser unha persona reflexiva, que observa a realidade, pero no mundo de hoxe e coa ollada que exixe o mundo de hoxe. Por eso, igual que o pensador de Rodin, se nos temos que colocar unhas gafas de realidade aumentada, hai que facelo. Está claro que cada vez que entremos no proceloso bosque das nosas ideas, porque podemos ver gráficamente de maneira imaginativa o noso cerebro como un conxunto de estructuras, de nodos, que dirían moitos, de hubs, que se diría ahora no momento actual, non? Moi interconectados, pero que significan unha sucesión de neuronas capaces de recrear sinapsis infinitas que constitúen unha frondosidade enorme, como unha especie de bosque no que adentrarnos parece como adentrarnos cando Alicia se adentra no País das Maravillas. Por lo tanto, o importante para ser imaginativos, para ser creativos, para ser disruptores, para conseguir ter ideas brillantes, é que estar disposto a penetrar en bosques continuamente distintos, nos bosques físicos, pero tamén nos bosques mentais das ideas, para descubrir cousas distintas, estando disposto sempre a toparnos con algo novo. Mirade, hai 9 perfiles fundamentales que vamos a ir tratando de desgranar diapositiva a diapositiva da innovación. Di que as persoas innovadoras fundamentalmente correspóndense con 9 grandes arquetipos de pensadores, de ilustradores, de reflexivos. Por unha parte está esa persoa que exerce de antropólogo, que é esa persoa que observa constantemente o seu arredor, que observa a súa realidade, que observa as persoas que conviven con el e que trata sempre, vendo esa realidade circundante, de satisfacer aquelas cousas que a xente necesita. Estes son unhas das persoas que teñen máis ideas, as que ven a realidade, ven as persoas, observan as súas necesidades, tratan de escudriñar os seus problemas e buscan encontrar solucións enxeñosas para os problemas e as necesidades reais da xente. Perfil antropolóxico do enxeñeiro, do creador, do ilustrador de ideas. Pero é verdade que para pensar, para que as ideas nos veñan, para que afloren cada vez máis unha tormenta máis abondosa de ideas no noso cerebro, é preciso que adoptemos certa posición de pensadores. Non vou a caer no erro de decir que témonos que poñer na posición do pensador de Rodin, aínda que é unha posición moi tentadora, verdade? Parece que, fixádevos, repousamos o noso mentón sobre a man polo peso que a nosa cabeza
polas circunvolacións das ideas que flúen en ela, está tendo en ese momento. Unha cabeza, poderíamos decir, pensante, é unha cabeza que xenera moitísimo movimento e que, polo tanto, pesa máis. E ese peso témolo que soportar con maior tenacidade. Bueno, máis aló desa imaxe metafórica, é certo que para pensar témonos que poñer, temos que adoptar a posición do pensador. Dito de outro xeito, temos que poñernos mans á obra. As ideas non veñen solas. Para que as ideas flúan, para que as ideas afloren no noso interior, é necesario que seamos conscientes de onde está o problema, que empecemos a facer sinapsis na nosa cabeza e que tratemos de empezar a buscar cales son as solucións. E iso require dun esforzo enorme. Por eso, tamén ademais dese perfil que veíamos antes, desa persoa que busca necesidades e detecta necesidades e que trata de encontrar solucións, ese perfil máis antropolóxico. Hai outro tipo de persoas as que as ideas lle suelen aflorar con moitísima máis nitidez e é o que chamamos os experimentadores. Son esas persoas que cando teñen unha idea, que a ver, ideas temos todas e todos. O difícil a veces é conseguir ver se esa idea se pode materializar, se esa idea se pode realizar, se esa idea é consistente e unha vez levada á práctica é útil, aporta utilidade, soluciona problemas, satisfai necesidades. Por eso é enormemente importante ser un experimentador. As persoas que experimentan, que son esas persoas que teñen prototipos e que se lles van ocurrindo prototipos determinados das súas ideas, son unhas persoas que generalmente están máis proclives a que lle afloren as ideas, valga a redundancia. Por qué? Porque consiguen que en esa cadencia, idea, prototipo, realización, fagan máis visible esas ideas que a todos nos aflúen, que a todos nos veñen de vez en cando. E a visibilización da idea, a tansibilización da idea, fai que collamos conciencia da potencialidade do que se nos está ocurrindo. Por lo tanto, o perfil experimentador é enormemente importante e hai que telo en conta. Cóntame, Paula, que nos pregunta José de Boqueixón, como se monta un prototipo dun servizo? Porque, claro, cando xeras un produto é moi fácil que che veña a mente un prototipo, pero cando xeras un servicio, pois mira, José, prácticamente da mesma maneira. Eu aí tiña posto, non, que, por exemplo, é moi característico os prototipos que presentaban os desenvolvedores dos televisores Philips. Que, claro, como televisor Philips, o importante era ver, conforme íbamos medrando en características desos televisores, como quedaba a imaxe en pantalla, o que recreaban eran as pantallas novas, cada vez máis grandes, cada vez máis planas, en papel, abrían ou despregaban todo ese papel e poñendo sobre unha parede veíamos perfectamente a que distancia se veía ben esas imaxes, a nitidez, porque a calidade da impresión dese papel era moi axustada en píxeles a calidade de reproducción do televisor. Claro, é verdade, estamos falando dun produto e, por tanto, prototipar un produto é relativamente ou aparentemente máis sinxelo que prototipar un servicio. Para prototipar o servicio, o que temos que ter moi en conta é como sería a estructura dese servicio, como sería, dito de outra maneira, a arquitectura de constitución dese servicio. E temos que ir poñendo todas esas partes de confección de constitución do servicio en un papel, da mesma maneira que facían as persoas responsables do departamento de I+D+I de Philips a hora de expoñer a súa imaxe en un papel en tamaño, dimensións e pixelado semellante ao que iba a representar o televisor, nós teríamos que facer algo moi parecido, pero, ollo, non con un produto físico, sino con un proceso que representara moi ben o desenvolvemento do servicio. E precisamente vendo toda esa cadea de interrelacións, de actividades, de actuacións que temos que desenvolver para a implementación dese servicio, estaríamos visualizando o mesmo dunha maneira moi gráfica e moi física sin necesidade de desenvolvelo. Non sei se me expliquei, non? Se non, pode seguir preguntando máis, vale? Experimentar, importantísimo para ser creativo. É verdade, e vos lo decía antes, que hai moita xente que cando falamos desto sempre nos di: bueno, é que hai xente que é creativa e xente que non é creativa. É que a min non me veñen as ideas. É que realmente, por moito que digades ou por moito que se diga, eu non sou unha persona creativa.
Mirade, teño a sorte de conocer a bastantes xenetistas e algúns moi bons, e te teño preguntado moitas veces se hai algún xene vinculado directamente á capacidade de desenvolver a creatividade dunha persoa. A conclusión que todos me din é a mesma. Non existe ese xene. E se non é xenético, se non ten unha componente funcional desde o punto de vista da herdanza, está claro que é algo que se practica. Por lo tanto, o que temos é que tratar de pensar moitas veces para que cada vez nos vayan xurdindo máis ideas e para que cada vez esas ideas que nos van vindo á cabeza teñan maior consistencia. Falábamos de antropolóxicos, de perfiles antropolóxicos de pensadores, falábamos de experimentadores, pero tamén hai un tipo de creativos, hai un tipo de creadores moi interesante, que son os interpolinizadores. Os interpolinizadores son eses que collen dun lado e de outro e van soltando as cousas dun lado para outro para conseguir mesturar un produto que acabe por ser moito millor. Por eso aí poño a imaxe gráfica dunha abella, verdad? A abella vai collendo polen dun lado, levando polen a outro lado e a partir desa polinización ou desa interpolinización vai facendo que a vía da flúa dunha maneira determinada. Sabedes que din que o día que desaparezan as abellas vai a desaparecer a vida sobre a terra porque a importancia que ten o seu ciclo de polinización na sustentabilidade de todo o ecosistema natural é fundamental. Bueno, pois hai xente que vai a funcionar igual que as abellas, co polen, coas ideas de interpolinizador. E esa xente ten unha capacidade creativa espectacular. Son esas persoas que, a partir de pequeños inxenios, tratan de inventar cousas distintas. Por exemplo, o frisbee, que é ese disco co que moito de nós xogamos na playa que se lanza dun lado para outro, naceu dun molde de tartas que estaba vacío co que se empezou a xogar. De repente empezaron a xogar con el e dixeron, cuidado, que isto ten unha nova utilidade, que isto para o tempo de ocio pode ser maravilloso, que isto que nós fixemos con unha bandexa baldeira pode ser prototipar e pode chegar a ser un produto novo. Interpolinización, unha ferramenta fundamental dos grandes creativos, dos grandes creadores. Eso sí, o creativo, o creador, ten que partir sempre da observación de un problema. Non se trata, para ser creativo, para ter boas ideas, para tratar de ser moi enxeñoso, de poñerte a pensar e non ter un problema previo, de ver, a ver, de que se me ocurre unha idea e depois xa virei por onde vou tirando. Non, esa non é a cuestión. O bo creativo, a persoa que vai facendo que as ideas que lle veñan á cabeza cada vez son millores, son as que traballa según un esquema. E o esquema empeza por establecer un foco. Donde hai un problema? E a partir dese problema, como podo, a través dunha tormenta de ideas, a través dun conxunto de ideas, atopar unha solución novedosa, enxeñosa, útil e realmente práctica para ese problema que me ocupaba. En certa maneira, ademais de todos os perfiles ou arquetipos anteriores, as persoas que normalmente consiguen ter un desenvolvemento creativo moi importante tamén son esas persoas que están acostumbradas a ir observando obstáculos e a ir tratando de retarse, establecendo como podemos ir saltando pouco a pouco cada un desos obstáculos. A veces, na maioría dos casos, as ideas veñen de ver onde hai un problema e tratar precisamente de ver como podo sortear ese problema ou como podo antepoñerle unha solución. Aparece aí o nome de Lexus. Por qué? Pois mirade, por unha razón moi clara. Lexus, que é unha marca de coches automobilística que conocedes todos, cando lanzou o seu primeiro modelo ao mercado, resulta que se diu conta de que esos modelos tiñan un defecto de fabricación. Bueno, a maior parte das persoas, ante esta situación, se non lle botaran creatividade, dirían, temos un problema. Temos que retirar non sei cantas mil unidades do mercado dun ben tan costoso de producir como son os automóviles porque tuvemos un erro e non podemos lanzarnos ao mercado con un erro. Pero mirade, eles dironse conta precisamente de que tiñan un problema. E antes de facer ninguna loucura, xuntaron a todo o seu departamento creativo para ver se lles ocurría unha idea enxeñosa ca que poder solucionar o problema. E non se lles ocurriu nada millor que chamar a todos os clientes que habían adquirido esos modelos de Lexus e dicirlle que gratuitamente un técnico de Lexus ibas a desplazar aos seus domicilios para facer un mantemento do seu vehículo e que non conformes con eso,
periódicamente durante un período de tempo consecutivo, iban a seguir facendo visitas periódicas para garantizar a optimalidade do produto, do servicio, dos seus coches. O éxito foi tal que, ademais, isto é unha marca da casa hoxe en día de Lexus. Lexus coida moitísima atención ao cliente e o servicio postventa. E iso que nun momento inicial era un problema, era unha ameaza derivada dunha debilidade manifesta como consecuencia dun defecto no proceso de fabricación, acabouse convertindo, gracias a unha idea ingeniosa xurdida dun brainstorming, en un proceso de mellora do que chamamos do produto aumentado, non dos coches en sí, sino do servicio anexo aos coches que lle dá seguridade ao cliente. Por lo tanto, hai moitísima xente que, gracias a que ten unha capacidade moi grande de visualizar os obstáculos e de anticiparse aos mesmos ou de ser capaz de sortealos, acaba desenvolvendo ideas extraordinarias. Por lo tanto, os salvaobstáculos son un perfil de persoas creativas moi a ter en conta, porque soen desenvolver enxeños moi interesantes para a sociedade e para as súas empresas. Evidentemente, para ter ideas, o primeiro é que hai que creer que un é capaz de ter ideas. O segundo é que despois de creer que as podemos ter, temos que adoptar a posición do pensador, témonos que poñer o mono de traballo, temos que espremer a nosa materia gris e a nosa materia blanca, o noso cerebro, e témonos que poñer a crear para acabar por dar con un prototipo que sea viable, útil e práctico. E evidentemente, se creemos e creamos, teñamos en conta que as ideas, o enxeño, é algo costoso. E, polo tanto, como é costoso, temos que darlle valor. Eso significa que témonos que esforzar en crear cousas que nos fagan crecer a nós mesmos e que, ademais, fagan crecer o resto da sociedade. Ese é o tridente importantísimo que tedes que ter en conta. Un enxeñeiro, unha enxeñeira, unha persoa creativa, ten que primeiro creer que pode crear cousas novas. En segundo lugar, unha vez que creeu na súa potencialidade, ten que poñerse a crear, porque hai moita xente que se queda no mundo das ideas e non pasa ao mundo das cousas. E este tipo de creativos ou de persoas creativas tampouco é nada recomendable. E unha vez que crea e que ten un prototipo que dá garantías de sustentabilidade, de utilidade, de cobertura das necesidades insatisfeitas, é a hora de ver se iso que é posible, que é viable, ademais nos fai crecer a nós e fai crecer aos demais. Nunca vos olvidedes, por tanto, de esa tríada. Outro perfil de xente que soe ter ideas creativas moi interesantes é o que chamamos os coidadores. Son esas persoas que están sempre pensando como podemos mellorar o noso produto ou o noso servicio ou a nosa actividade a través do cuidado ao cliente, a través do esmero da atención ao cliente. Bueno, é algo semellante o que lle pasaba antes ás persoas de Lexus, serían un momento dous, non? Porque realmente o valor de Lexus, do creativo de Lexus, xurdeu dun brainstorming, pero indirectamente, desde ese brainstorming, o que se conseguiu é mellorar a atención ao cliente, que non deixa de ser un servicio de coidado ou de coidador. Pero, claro, hai moita xente que constantemente está pensando como podo mellorar o meu produto ou o meu servicio para darlle unha mellor prestación ao meu cliente. Poño aí o exemplo de Lufthansa, que fixadevos fai uns anos, consigueu crear un servicio premium para os seus clientes premium, que en todos os seus avións consiguen ter unha interacción mediante tablet en tempo real con todos os seus usuarios. E isto que permite é que cada un deses usuarios se senta enormemente coidado porque sinte que ten nas súas mans como unha especie de azafata propia, única e exclusivamente posta para o seu servicio. Increíble. Bueno, pois isto, que é unha idea que, claro, que hoxe parece que tampouco é tan novedosa, fai uns anos, cando as tablets estaban empezando aínda a incorporarse ou a introducirse ao mercado, Lufthansa xa as incorporou e con eso conseguiu un enxeño que lle reportou grandes ingresos e unha gran diferenciación na mente dos seus consumidores. Acordádevos, tip fundamental, védelo debaixo da miña imaxe, cree que podes ter ideas. A partir desa creenza, ponte a pensar, ponte o mono de traballo, crea cousas novas, prototipa, observa con ese prototipo que son cousas útiles, que satisfán necesidades que non estaban cubertas e ponte a traballar para crecer ti mesmo e, ademais, facer crecer aos demais. Esencia creativa fundamental.
Mirade, pero claro, decíamos ao principio de todo, decía o Margaret Thatcher, non? Que se non eres diferente, eres igual. E logo, que? E logo entras na guerra deste sistema de clonación universal. Para ser diferente, o primeiro que temos que entender é que temos que pensar dunha maneira diferente a como pensa a maioría da xente, que é casi por xiloxismos. Si A leva a B e el B leva a C, entonces A leva a C. Esa maneira de pensar tan sistematizada, tan frontal, poderíamos decir, rómpese cando un dos pais principais da creatividade moderna, que é Edward de Bono, fala por primeira vez do pensamento lateral, que consta de algo moi sinxelo, verémolo máis adiante, pero vou no esbozar, que frente a ese pensamento unívoco, frente a ese pensamento frontal, que a maioría da xente ten, os grandes creativos, as persoas máis enxeñosas, as persoas máis ilustradas, o que fan é tratar de ver en outras direccións, tratar de mirar por outros lados a por los que a maioría da xente soe observar. Veremos despois, coa teoría dos seis chapeus de Bono, como se fai isto en 6 pasos moi sinxelos. Evidentemente, tamén, quen é esa persoa creativa, que outro tipo de persoa creativa triunfa moito no mercado actual? Pois mirade, en esta sociedade na que cada vez máis nos gustan as experiencias, os viaxes, verdad? As degustacións, todas estas cousas que supón unha experiencia nova, nos encantan. As persoas especialmente centradas en deseñar experiencias novas son uns dos creativos que máis están triunfando no momento actual. Vale, temos un produto, vale, temos un servicio, pero como podemos facer que os nosos clientes, que as persoas que entran en contacto con nós, que os nosos amigos disfruten, experimenten ese produto ou ese servicio dunha maneira extraordinaria? Esta é outra forma imprescindible de pensar para ter ideas novas, para conseguir ideas diferentes. E xa vedes, non é cuestión de algoritmos, é cuestión de moita enxeñería mental. Estamos falando seguido de ideas, e as ideas proveñen fundamentalmente do traballo que desenvolve o noso cerebro. Non vou a dar aquí unha clase de fisioloxía porque nin teño coñecementos suficientes, nin é o lugar, nin é a materia. Pero para que nos entendamos, din que o noso cerebro, e aí o vedes na imaxe, está dividido a nivel funcional e en 2 grandes hemisferios que, digamos que cada un deles atesoura certas funcións que son de 2 tipos distintos. Por un lado está as funcións do lado dereito do noso cerebro e por outro lado as do lado esquerdo, que é aí o que aparece dunha cor azul. Din que a parte esquerda do cerebro, o hemisferio esquerdo do cerebro, está máis especializado en desenvolver pensamentos de tipo lóxico, en elaborar teorías científicas, en desenvolver a nosa capacidade de fala e o linguaxe, en desarrollar o que serían as competencias matemáticas. Sin embargo, a parte dereita do cerebro, a que aí está coloreada dun color rosa ou fucsia, din que é a máis, vamos a entendernos, creativa, a máis artística, a máis musical, a que desenvolve un tipo de pensamento máis ensoñador, máis imaginativo, máis intuitivo. Pois ben, a clave das persoas creativas non é, como veremos tamén despois, que teñan moi desenvolvido únicamente unha das partes do cerebro, é que sexan capaces de desenvolver ambas as 2 partes dunha maneira equilibrada. Dime, Paula, que nos pregunta Vanessa, desde Bueu, que todas as persoas creativas teñen máis desenvolvido, por tanto, o hemisferio dereito do seu cerebro. Acabo vos de contestar. Realmente non. As persoas máis creativas, verémolo logo, Vanessa, son as persoas que consiguen ter un maior equilibrio no desenvolvemento de ambos hemisferios cerebrais. Porque para ser moi artístico, para ser moi musical, para ser moi intuitivo, para ser moi imaginativo, pero dunha maneira que realmente sea práctica, sea útil, sea cobertora de necesidades, necesitamos antes ser moi lóxicos, ser moi racionais, ser moi matemáticos. Temos 2 hemisferios
que son contralaterais, pero que son complementarios. E é moi importante que teñamos en conta como se pode desenvolver esta complementariedade, porque no equilibrio de ambas as dúas partes está a maxia do resultado final. Vanessa e todos, contralateralidade, o tip que aparece aí debaixo da miña imaxe, do que xa non vos podedes esquecer se queredes ser persoas de gran creatividade, de gran enxeño. Me pasara, perdón, que hai outros perfiles, decíamos, que tamén a veces inspiran moito para a elaboración de ideas, que son os directores, que son esas persoas que sempre se están planteando retos distintos e pensando en cousas novas. Se sodes desas persoas que sempre tedes inquedanzas, que sempre vos estáis tratando de retar a vos mesmos e de levar con vosco a esas outras persoas que vos acompañen polo camino do reto constante, seguramente que se vos irán ocurrindo cousas moi variopintas. Eu preguntaríavos, vos de que considerades que sodes máis? De hemisferio esquerdo ou de hemisferio dereito? Sodes máis matemáticos, sodes máis lóxicos, sodes máis científicos, sodes máis teóricos, ou sodes máis musicais, imaginativos, creativos, soñadores? De que lado sodes máis? Claro, tamén hai un perfil moi chulo que axuda moito a desenvolver as ideas, que é o networker, o colaborador, esa persoa que está sempre conectando, macheando cousas de sitios distintos, é moi parecido ao interpolinizador, para explorar posibilidades diferentes. Bueno, pois, importantísimo ter en conta este perfil tamén para desenvolvervos, vale? Mirade, a innovación é un proceso, e como todo proceso que necesita equilibrio, equilibrio da contralateralidade dos dous hemisferios do noso cerebro, para innovar, hai que innovar en 3 fases. Primeiro, non se poden crear cousas sin antes entender en onde estás, sin antes comprender a contorna. Por qué? Porque seguramente inventarás cousas que pode que sean cousas novas, pero que non valgan para nada, nin teñan utilidade na sociedade na que estades en este momento. Polo tanto, é importantísimo que se xades quen de comprender a contorna antes de poñernos a parir cousas novas. En segundo lugar, é moi importante que sexamos quen de ver en que somos vos, de definir a nosa proposta de valor, para ver en que parte podemos xenerar ideas que generalmente suelan acabar funcionando con maiores garantías na sociedade. E por último, temos que, cando se nos ocurran cousas, validar eses produtos, facer ver que son vos para cubrir as necesidades que buscábamos cubrir e que ademais van a ser queridos e van a ter utilidade para a sociedade para a cal exportamos esos produtos. Vamos a contar algúns truquiños que a veces funcionan moi ben, sobre todo no sentido creativo desas persoas as que lle chamamos creativos puramente dito. Os publicistas, os que nos exportan ideas que nos parecen moi orixinais, os comunicadores que parece que son moi enxeñosos. Mirade, primeiro, hai unha máxima que se utiliza moito, e é que para crear satisfacción hai que recrear percepcións. O barato nunca se intúe como tan barato se non se presenta ao lado do caro, verdad? Hai veces que dices, oscuridade, e como conseguiron que creativamente vender ese produto como algo tan barato? Bueno, porque ao millor nos estuveron días antes bombardeando con cousas que eran moito máis caras e similares para ser quen de ver esa diferencia. Non se percibe moi ben o cómodo se antes non supeches o que era estar incómodo. Ai, que cómodo este sofá. Me venden un sofá e me enseñan creativamente un anuncio todo o mullido que é, todo o confortable que é, genial. Pero se ademais, 3 días antes, tuvemos a experiencia de ter que estar sentados en uns sofás horribles que non son nada cómodos, a sensación de comodidade, a percepción de comodidade é moitísimo maior. Que fácil é eso? E se o comparas co difícil, nin che conto. Que vos son esos métodos de aprendizaxe de inglés nos que ves que de maneira sinxela vas aprendendo e gañando terreno pouco a pouco en vocabulario, en gramática, en conversa, sobre todo se antes estudiaches con 24.000 tipos de métodos que eran complicadísimos, complexísimos e nada útiles. Bueno, pois esa diferencia, ese antagonismo, sempre nos axuda de maneira creativa a exportar, a vender os conceptos que nós queremos vender. Así que comprender a contorna así, tratar de elaborar ideas no que nós dominamos tamén,
Xerar produtos a partir de prototipos, por suposto, eses pasos importantísimos, pero se ademais acompañamos todos estes lanzamentos de novas ideas dunha comparación con cousas que son moito máis incómodas, moito menos fáciles, moito máis menos apreciadas, moitísimo millor. Dinos Lara de Chantada, me está dicindo Paula, que poñamos un exemplo, non? Un exemplo práctico de como podemos mellorar esa percepción ou a satisfacción a través da percepción. Podería haber moitos, Lara, pero mira, vouche poñer un exemplo que se me acaba de ocurrir agora, de fai moi pouquiños días. Eu outro día estaba vendo a televisión, e na televisión estaba vendo un programa, creo que se chama Comando Actualidade ou algo así, sin facer publicidade, non? No que se falaba de mini pisos. Xente que vivía en pisos de 6-7 metros cuadrados polos que pagaba 350 euros. Depois xa se rizou o rizo, incluso aparecía un grupo de persoas que vivían en un tipo de vivendas as que se chamaban vivendas colmena, que prácticamente en literas elevadas polas que se pagaban entre 150 e 200 euros e que non tiñan nin 3 metros cuadrados, tiñan que vivir ali. Oye, eu que teño unha casa de 120 metros cuadrados, pero que tampouco é un palacio, acabei de ver aquel documental e dixen, madre mía, en que casa vivo. Eso é mellorar a satisfacción a través da percepción. Dadesvos conta? Pois hai moitas veces que este tipo de programas incluso pódense lanzar para tratar de generar esa percepción en un momento no que as circunstancias non son as convenientes e tratar de crear un estado sobre o tipo de vivienda que temos distinto que tiñamos con anterioridade. Creativo, verdad? Unha idea brillante para conseguir cambiar unha percepción. Non sei se che contestei, pero por aí vai a idea. Mirade máis cousas, vou a minimizarme un poquinho para que vexamos agora estas diapositivas moito mellor, vale? O propósito creativo como don. Mirade, para ver o proceso creativo é moi importante tamén que entendamos un xogo, como é o xogo neste caso das 7 Ps. En primeiro lugar, a primeira P que temos que ter en conta a hora de facer un proceso creativo é o propósito. Temos un problema. Dimos con un problema e vamos a tratar de ver que nos empecen a aflorar ideas para tratar de solucionar ese problema. Pero as 3 preguntas iniciais son as de propósito. Primeiro, por que queres atopar solucións para eso? Realmente é interesante que nos poñamos a pensar sobre ese tema. Que está a pasar na túa contorna? Dito de outra maneira, se vamos a empezar a pensar sobre isto, pero ese é un problema tan grave, é un problema que na contorna está representando unha significación importante, porque se non é posible que cando eu, por moi boa que teña as ideas, lanzo o meu prototipo, nadie o quera. E por último, que é o que nos queima? De verdade é o momento, de verdade hai que poñerse a pensar sobre isto, de verdade o problema sobre o que pensei é un problema tan grave como para poñernos a tratar de inventar cousas novas con enxeño e con esforzo. Creatividade. E claro, estábamos falando antes de técnicas creativas. Cuidado, que a veces en ese proceso de convencimento ou en ese proceso de mostrarlle ao mundo que as nosas ideas son maravillosas, influe moito o como lle expoñemos ao mundo a nosa creatividade. Poño aí arriba. Para obter unha resposta desexada, é moi importante formular as preguntas axeitadas. Fixadevos en esas 2 preguntas. Verdade que non ten nada que ver decir estou con meu pai, ou estou na clase e lle digo, por exemplo, a un maestro, este era un exemplo típico, non? Das escolas religiosas. Maestro, podo fumar mentre rezo? Cal sería a resposta? É evidente, non, meu querido fillo. Pero fixadevos se cambiamos a pregunta. Mestre, podo rezar mentras fumo? Como non, meu querido fillo? Sempre é un bon momento para rezar. Fixadevos que a veces, con un xiro creativo, que simplemente é unha alternancia de palabras, facendo teóricamente a mesma pregunta, vamos a obter unha resposta distinta. Por eso, é moi importante o propósito a hora de establecer un proceso creativo, o por que quero atopar unha solución, o que está a pasar na miña contorna, se realmente é importante poñernos a operar ou a investigar ou a ter ideas sobre este produto, se realmente a situación está tan incendiada ou non como para poñernos a crear en esa materia, pero tamén é importantísimo as formas, como presente a miña creatividade, como a venda, como formule a argumentación para conseguir unha resposta ou outra. Primeira P, propósito. A segunda P é o noso produto. Mirade,
É importantísimo saber que produto vamos a estender. Se ese produto satisfaz as nosas necesidades, porque se xa non satisfai as nosas é difícil que satisfaga a dos demais, e se creemos que vai a satisfacer tamén a da maioría da poboación. E se todo ese cambio, se pasar do produto que ofertábamos antes a este produto novo, máis enseñoso, máis moderno que queremos crear, vale a pena, porque a creatividade é un proceso que require esforzo. Mirade, aparece arriba que o bo creativo non crea unha mensaxe interesante. O bo creativo procura inspirar un produto interesante. Moitas veces, cando falamos de creatividade, e falamos, por exemplo, de publicidade, que é unha das ramas importantes da creatividade, moita xente di, claro, é que o creativo, a súa función é tratar de enganarnos para vender o seu produto. Non é certo. Eso faino o mal creativo. O bo creativo non crea só unha mensaxe edulcorada, non só pinta un papel de celofán moi bonito para envolver o caramelo. O bo creativo procura inspirar con todas as súas ideas a mellora do produto, a mellora do caramelo, para que realmente o que estemos transmitindo, o que estemos exportando, sea do agrado, do gusto e da utilidade da persoa que o vai a consumir. En terceiro lugar, para ter moita creatividade, para ter boas ideas, para desenvolver un bo produto, é fundamental contar co equipo de persoas axeitado. E tan importante é saber con quen temos que contar, como saber con quen non temos que contar. Tan importante é a hora de establecer un equipo creativo, saber a quen sumamos, como saber quen non pode estar en ese equipo, porque é tóxico, porque é radioactivo, porque contamina, porque non aporta. E para iso é importantísimo saber que persoas necesitamos, que función llevamos a dar a cada unha desas persoas dentro do proceso creativo e como artellamos todo ese organigrama para que da idea ao produto pasemos dunha maneira o máis fluida posible. Evidentemente, como pon arriba, todos queremos, ao final, crear novas ideas para sacar ao mercado novos produtos que satisfagan os nosos intereses. Pero o erro que non pode cometer nunca un creativo é pensar que os seus intereses son os intereses do mundo. Primeiro, para que un produto triunfe, tes que satisfacer aos demais. E logo, se te satisfaz a ti mesmo, moitísimo millor. Pero non penses nos teus desexos. Pensa nos desexos da sociedade para conseguir que o teu enxeño triunfe. A cuarta P é o procedimento. Está ben pasar da idea ao produto, pero temos que darnos un plazo. Non podemos estar eternamente tratando de facer brainstormings porque o produto non cualla, non se inserta no mercado. Plazo. Temos que ter claro, ademais, a onde queremos chegar con ese novo produto. A solución, decíamos, a solución que trata de dar resposta a ese problema que tiñamos. E, por suposto, temos que ser conscientes de que para pasar dun punto de orixe, a idea original, ao punto final, que é a solución, a meta, necesitamos uns obxectivos intermedios. Por lo tanto, temos que ser conscientes de que o proceso creativo é un procedimento que require dos seus pasos a avaliar para tratar de non perdernos en todo ese proceso que é longo, é costoso e que, ademais, nos vai a requerir moitísimo esforzo. Propósito, procedimento e vamos a facer un pequeno xogo. Mirade, quero explicarvos con este xogo que a maior parte das veces a creatividade parécenos como algo máxico. Oye, cantas ideas ten ese? Como consigueu? Parece que sempre dá na tecla, parece que ten o quiz, pero a veces a maxia non é tal. Mirade, eu quero por un momento que deixedes todo e que pensades en un número, que elixades un número entre o 2 e o 9. Xa o tedes? Moi ben. Unha vez que o tedes, quero que collades ese número e que o multipliquedes por 9. Fixestedes a multiplicación, tedes o resultado. Pois unha vez que teñades o resultado, quero que sumedes os dous díxitos desa cifra resultante entre sí. Sumado? Moi ben. Ora, quero que restedes 5 da cifra obtida. E vos vou a dar un resultado. Moi ben. Se o resultado que vos dou é o número 1, vamos a elixir a letra A. Se o resultado que vos dou é o número 2, vamos a elixir a letra B. Se o resultado que vos dou é o número 3, vamos a elixir a letra C. Se o resultado que vos dou é o número 4, vades a elixir
a letra D. Moi ben, pois rapidamente. Nomeade un país que teña esa letra como inicial. Tédelo claro? Moi ben. Ahora vamos a nomear un animal que comence pola segunda letra do país que acabades de nomear. Xa o tedes? De que cor é ese animal? Pensade un momento. Supoño que xa o descubristedes. E por último, cantas patas ten? Cada un de vos terá o seu resultado. Din que o 90% da nosa audiencia seguramente teña escollido estas opcións. Dinamarca, iguana, verde e 4 patas. Sorprendido, sorprendida. Bueno, é que o cerebro funciona dunha maneira sorprendente, pero tamén moi mecánica. E se entendemos a mecanización das estruturas cerebrais, temos moito gañado para que a nosa creatividade tratar de conquistar o mundo. Punto 5, e seguimos. Para ser vos creativos, temos que, ademais, ser sempre desas persoas que teñen un plan B, un plan de incidencias. O creativo sabe que as ideas moitas veces se frustran, que as cousas novas a veces téñense que someter a reticencias e que esas reticencias exixen plans alternativos. Hai que saber a que riscos nos enfrentamos cando irrumpimos ou disrumpimos con ideas novas. Hai que saber como podemos anticipalos ou, de ser o caso, e non poder anticipalos, como podemos sortear esos riscos. E hai que saber que para que as ideas funcionen, para pasar a un sistema novo, hai que establecer normalmente regras novas. E esas regras teñen que estar claras, porque se non se cambian as regras, é difícil que se cambien os sistemas. Pois isto é importante que seamos conscientes. As ideas non sempre decir, vale, xa teño un gran brainstorming, xa teño unha gran idea, xa creei un gran produto, a xente xa o vai aceptar. Non, a veces o camiño é difícil. E un bo creativo ten planificado as posibles incidencias e as posibles solucións a esas incidencias que se pode encontrar no camiño. E mirade, a veces non é cuestión de mala fe, nin é cuestión de envexa, non, a veces é que simplemente as percepcións son complicadas, non? E a veces hai cousas que xeneran moito ruído e que ese ruído entorpece a conexión entre as distintas partes. Para entender isto do ruído, vamos a poñer un exemplo, se mo permitides. Vamos a pasar diapositiva e vamos a ver ese exemplo. Xogade conmigo un momentiño. Imaginádevos que sodes conductor ou conductora de autobús. Vale? Na primeira parada do voso traxecto suben 8 viaxeiros. Na segunda baixan 3 e suben 2. Seguídelo. Na terceira baixa unha persoa de cor e suben outras 4. 2 moi xóvenes. Vamos a facer unha pregunta. De que cor son os ollos do conductor? Abrallados? Moitos estaredes pensando que non entendedes o exercicio. Moitos estaredes pensando que non hai datos para contestar a esa pregunta. Outros estaredes dicindo non teño nin idea de para que veñen toda esa sucesión de datos que non teñen nada que ver ca pregunta final. A solución é moi fácil, pero sabedes que o cerebro a veces o ruído o despista. Claro, vos empezastedes a sumar, xente arriba, xente abaixo, xente daqui, xente dalá, xente de cor, xente de xóvenes, esperando un tipo de pregunta que non tiña nada que ver ca pregunta máis sinxela de todas, que realmente se podía contestar nada máis formular o propósito inicial. E é que a cor dos ollos do conductor do autobús, que eres ti, é a cor dos ollos que miras no espello cada día cando te levantas. A cor dos ollos de todos, todas e cada un de vós. Co cal sabedes, a veces o ruído nos despista e limita a creatividade. Sexta P, o plan de reconversión. Mirade, cando pasamos dunha estrutura a outra estrutura, cando introducimos ideas novas, moitas cousas van a cambiar. E para cambiar cousas nos temos que reconvertir. Para reconvertirnos a veces hai que salir da nosa zona de confort e hai que ter un novo plan de formación que nos permita adaptarnos á nova realidade. A veces necesitamos rutinas novas.
A veces incluso necesitamos procesos de desaprendizaxe de cousas que tiñamos moi adquiridas e que non nos conveñen nada para o novo escenario e para as novas ideas. Din que os españoles, cando lle decimos azul, eles asocian ceo. Cando lle decimos que pense en outra palabra relacionada con cabeza, eles pensan en pensar. Cando falamos de casa, eles pensan en fogar. Cando decimos curto, eles están pensando longo. Cando decimos home, eles están pensando en mulleres. Cando decimos mesa, eles están pensando en cadeiras. E é que cando eu xogo, por exemplo, coa miña nena o xogo das palabras encadenadas, que ten moito que ver con isto, o noso cerebro pensa de determinadas palabras asociando ou a cousas que son homoxéneas, ou afíns, ou a antónimos. Funcionamos así. E cambiar eso é moi difícil. Reconvertir esa maneira de pensar é moi difícil. Por eso, a veces, as ideas costa tanto insertalas en unha realidade que xa está moi establecida. Porque temos moitas maneiras de pensar xa moi determinadas, que son moi difíciles de cambiar. E, evidentemente, a última P é a practicidade. Se temos unha nova idea con un novo produto que é capaz de cambiar o mundo porque o probamos a través dun prototipo, temos que, en primeiro lugar, demostrar que iso é práctico, que iso é útil, que iso é productivo. E para iso, tamén como creativos, a veces nada máis que contalo nunha mensaxe curta, en un titular de non máis de entre 6 e 18 palabras, coas palabras moi adecuadas, aforrando todo o que podamos en literatura, pero sin perder gran parte da información que queremos transmitir. Así que esta última P tamén é enormemente importante. Claro que a veces os creativos, os creadores, xogamos moito cas cores, e tedes que ter en conta que temos que coñecer o significado das cores, porque a veces utilizar a cor errónea significa transmitir un significado que non é. Din que o vermello, que ademais é un color dominante, cando utilizamos o vermello en unha comunicación, en unha creatividade, domina sobre case o resto de todas as cores, invita a acción e a conquista. Din que o verde invita ao equilibrio, a natureza, a vida, a autoestima. Din que o azul é unha cor que transmite confianza, armonía, espiritualidade. Que o laranxa é unha cor que nos transporta a un universo de seguridade, de confort, incluso de erotismo. Que o amarelo é o que nos abre o mundo da imaginación, pero que tamén é unha cor que se usa moito para tratar de trasladar precaución ou incluso é a cor dos celos. Din que o violeta é un color moi asociado ao vintage, ao luxo, ao poder, incluso á realeza. O branco é unha cor que ten moito que ver coa sorte, coa transparencia, coa claridade, coa boa sorte, por suposto. O negro, co misterio, coa sofisticación, coa elegancia, coa seriedade. O marrón, coa bondade, coa serenidade, coa madurez. Mirade, pois temos que coñecer isto, porque a veces unha cor equivocada nos leva a unhas conclusións equivocadas. Dinos Alma, desde Pontevedra, debe ser porque está vendo aí na pantalla, non? Se por eso o logotipo do Xacobeo é granate, para movernos á acción. Pois mira, Alma, séndoche sinceiro, non o sei, porque eu non fun quen o diseñei, nin falei nunca deste tema co diseñador dese logotipo, pero seguramente poda ter moito que ver con isto, non? Porque, por exemplo, eu recordo, estes días estamos entrevistando a moitos responsables das empresas de traballo temporal de Galicia no ciclo de entrevistas con responsables de recursos humanos. Pois case todos os logotipos das empresas de traballo temporal son roxos. Por qué? Porque leva a acción, a proactividade, un concepto que queren vender moitas destas empresas. Mirade, o creativo, vos decía, empeza por enfrontar un problema. Poderían ser moitos, vou ir un poquinho máis rápido, pero agora vaiseme entender ben. Poderían ser moitos, pero, por exemplo, o cuestión é poñer un foco. Imaginadevos, temos un problema, pensións. Que pasa ca seguridade social, que pasa co sistema das pensións, que pasa co sistema redistributivo que temos ahora mismo, parece que hai unha posible quebra futura deste sistema, temos que buscar unha solución, porque na relación cotizantes pensionistas que temos ahora mismo, parece que hai un problema. Ben, o creativo enfrontarías a isto, problema concreto, ideas que se nos van a ir vindo á cabeza para tratar de solucionar este problema. E calquera outra idea, de momento, arrinconámola. O primeiro que fai un creativo, vos decía que Edgar de Bono planteaba a creatividade nun exercicio secuencial que resultaba de poñerse e quitarse 6 chapeus alternativos. O primeiro é poñernos o chapeu blanco, di de Bono, que é o chapeu da obxectividade. O primeiro que temos que facer para que se nos ocurran cousas para solucionar ese problema é analizar.
Analizar con objetividade, cantos máis datos, mellor, e o número máximo de veces posibles para tratar de aproximar o máis posible ese problema. Evidentemente, estamos no hemisferio esquerdo. Estamos ante un tipo de pensamento de tipo moi irracional, moi lóxico, moi de hemisferio esquerdo. Co cal, fixadevos, creativo, pero empeza por analizar datos dunha maneira obxectiva. Pois tendrei que ver cantos pensionistas hai, que propensión hai da evolución desos pensionistas en evolución, cal é a pensión media de cada un desos pensionistas, datos todos obxectivos, facendo medias, sin ningún tipo de xuicio de valor. Cantos cotizantes hai que son os que manteñen as pensións, que propensión hai, que evolución teñen estos cotizantes, que tipo de cotización dan en término promedio para cubrir esas pensións, obxectividade. Claro, di de Bono, o que pasa é que ao analizar, os seres humanos somos seres emocionais, e sin darnos conta nos poñemos o chapéu vermello, que nos afectan o que? Os nosos sentimentos, as nosas sensacións, as nosas emocións, os nosos xuizos, os nosos prexuizos, os presentimentos que temos das experiencias derivadas do pasado, os sentimentos que temos da situación que nos tocou vivir no presente, ou as intuicións, que son aquelas proxeccións a futuro do que pode pasar en función do que estamos vivindo e do que temos vivido. E isto nos afecta. Nos afecta a experiencia, nos afecta a nosa realidade personal actual e pasada, nos afecta os nosos coñecementos e o grado de coñecementos, nos afecta o tipo de carácter que teñamos, se somos moi solidarios, se somos menos solidarios, nos afecta as nosas crenzas, oye, pois eu creo que isto debería ser desta maneira ou desta outra. Bueno, pois para tratar de ter ideas novas temos que ser capaces de quitarnos ese chapeu. Por qué? Porque se non nos lo quitamos, estaremos introducindo ou bañando todas as nosas ideas que poden ser boísimas de xuicios de valor. E iso sería malísimo. E en terceiro lugar, témonos que poñer dous sombreiros alternativos, de Bono di, o negro e o amarelo, que son contemporáneos, que temos que poñer ao tempo. É a lógica. Mirad, hai xente que ao ver ese vaso sempre vai dicir que ese é un vaso que está medio baleiro. Son as persoas que se poñen moi habitualmente o sombreiro negativo, o sombreiro negro, o sombreiro pesimista. E van a argumentar sempre, a través dos seus argumentos, que as probabilidades do que suceda sempre van a ser probabilidades de que sucedan cousas malas. Eles o van a facer con lógica, van a expoñer argumentos, van a expoñer criterios, pero criterios que están inspirados pola negatividade. Para eles, o vaso está inevitablemente medio baldeiro. Sin embargo, vai haber outra xente, pensamento de sombreiro amarelo, que ao ver ese vaso vai a decir que está medio cheo. É xente moito máis positiva, é xente que sempre vai argumentar pensando que cousas positivas poden suceder a partir de unha realidade que visiona. Pois fixádevos, hasta aquí, xa nos puxemos 4 sombreiros, 4 chapeus, o branco da obxectividade e dos datos, o vermello das paixóns que nos temos que quitar, e o negro e o amarelo, que son os da lógica, pero de dúas lógicas que son contrapostas, a positiva e a negativa, non nos movimos do lado esquerdo do cerebro. Estamos pensando dunha maneira eminentemente racional e estamos tratando de, con lógica, buscar ideas a partir dos datos que traten de solucionar o problema que queríamos resolver. Evidentemente, é moi importante, e isto se lle chama unha mapa da contorna, que cando queremos ter ideas, seamos conscientes de onde estamos. Vale, vamos a falar do sistema de pensións, vamos a tratar de mellorar o sistema de pensións, pero cales son as tendencias de todo este sistema de seguridade social nos últimos anos? Da poboación. A poboación está moi avellentada ou non, houve un movimento de moita xente xoven ou non, o que chamamos baby boomers, a natalidade está alta ou non, o que fai prever que nos próximos anos podamos ter unha holgura maior no manexo das pensións por un aumento das cotizacións. E temos que tamén coñecer o que chamamos os stakeholders, tanto os cotizantes como os xubilados, dito de outra maneira, os que van a manter o sistema e os que se van a beneficiar do sistema. Se non coñecemos isto, é moi difícil dar con ideas que sean solventes, que sean útiles e que sean prácticas. E temos que coñecer, tendo en conta, isto que chamamos o círculo de ouro, o por qué queremos dar con esas novas ideas, dito de outra maneira. Porque vamos a, se introducimos unha idea, a facer algo novo, hacia onde nos vai a levar e que valor engadido nos vai a aportar. Tendo en conta o como, que é o segundo anel, o sea, tendo en conta con que valores claves vamos a traballar, con que fluxo de traballo vamos a traballar e tendo en conta o que vamos a facer.
Que vamos a propoñer? Un sistema novo, unha maneira distinta de compensar as cotizacións con, por exemplo, estou poñendo este exemplo, non? Pero podía ser outro, coas pensións. Que resultados nos vai a dar ese novo sistema e que servicios nos vai a aportar que hasta ahora non nos terían aportado. Con todo isto, vendo tendencias, vendo sector, comprendendo, como vimos hasta ahora, cal é o círculo de ouro, con todos os seus anéis, seremos capaces de saber, para todo ese problema que tendríamos, onde están as debilidades, onde están as fortalezas, onde están as amenazas e onde están as oportunidades do noso sistema. Pois agora ven a clave. A clave é, primeiro, que temos que ordear todo eso. E para eso, nós creamos unha cousa que se chaman isobaras. Primeiro, vemos todos os problemas que nos afectan e tratamos de colocalos, de maneira que cada un desos puntos que vedes nas gráficas son puntos de distinto ámbito de presión, que me afectan con distinta presión. É moita presión para unha sociedade cos seus maiores se queden sin pensións, como eu creo que sí. Eso estaría, por tanto, nunha isobara moi cercana á parte blanca máis de abaixo, á orixe. Pero, se, por exemplo, temos outros servicios, outros problemas, outros datos que nos inflixen menos presión, estarían máis cerca da liña verde. Iríamos colocando os datos en función da presión ás que nos someten desde a liña roxa hasta a liña verde, colocando sobre a roxa os de maior presión e sobre a verde os de menor presión. E no medio, evidentemente, sobre a laranxa, aqueles que nos inflixen un grado de presión intermedio. Iso que chamamos isobaras, co cal fixádevos, temos como un mapa que para todos eses posibles problemas que habíamos detectado anteriormente, co DAFO, co mapa da contorna, coa análisis da situación, coa aplicación da lógica, nos permite tipificalos e priorizalos en un mapa determinado. Pero claro, unha cousa é o grado de presión ao que me afecte cada un destes fenómenos e outra cousa é o que me afecte a min personalmente. Unha cousa que sinta presión e outra cousa que a min me fastidie máis ou menos. Eso le chamamos mapa de isotermas, que é a cor que lle damos a cada un desos puntos encima das líneas e que canto máis vermella sea ou canto máis tenda ao vermello significa que me afecta máis a min. Dito de outra maneira, moito máis sinxela. É que cando vexamos onde está o problema, consigamos ter datos que realmente nos deixen as claras ver que aí hai un problema. Temos que priorizar ese problema en función da presión a que me somete e do grado de afectación que me provoca. Por suposto, teño que tender a actuar sobre eses problemas que me afectan moito e me presionan moito. E aí, cando teño localizados eses problemas e teño enfocado, porque son os que máis me afectan e os que máis me presionan, sobre que cousas teño que actuar, é o momento, fixádevos, e vou a dedicar 3 minutos prácticamente da presentación no que empezamos a exprimir o lado dereito do cerebro. É o momento do brainstorming, desa sucesión de ideas nas que todos os membros do equipo aportamos e todo debe valer, todo se ten que poder escrever, todo se ten que aceptar, todo se fala, eso sí, de maneira ordenada por quendas para que eso non se convirta en unha batalla campal. Todo se prioriza, en certa maneira, xa acabamos de facer esa priorización, e todo cabe, porque non sabemos nunca de que fío podemos tirar para acabar de sacar a idea maravillosa, a idea extraordinaria. E aquí sí, é onde o creativo, o que realmente moitos chamamos creatividade, empeza a desenvolverse. Sempre digo o mismo, igual que eu estudiei mercadotecnia, moita xente cree que a mercadotecnia é únicamente a publicidade, e a publicidade é a última pata dunha mesa que se chama mercadotecnia, que ten alo menos 6 ou 7 patas máis. Cando falamos de creatividade, a xente sempre pensa en isto, non? Na parte do cerebro dereito, do hemisferio dereito. Pero se empezamos a facer isto, que vamos a ver moi rápido a partir de agora, sin desenvolver con coherencia, con lógica, con análisis, unha boa estructura de ideas no cerebro esquerdo, nos estaremos equivocando, porque non conseguiremos chegar á última diapositiva, que é o océano azul. Non conseguiremos chegar a ese nicho no que todavía hai ideas que poden atacar a xente, conquistar a xente e satisfacer a xente. Pois sí, ahora sí, sabendo onde están os problemas e sabendo, aportando ideas entre todos, como conseguimos a veces ter ideas donde outros non o conseguen? Pois hibridando, mezclando cousas que outros antes non mezclaron.
sempre conto o mesmo, non? Bose, que é esa empresa que facía unos altavoces impresionantes, carísimos tamén porque eran de calidad, e que tiña conquistado o mercado da alta fidelidade do sonido. Un día dixo, oye, por qué? Si somos tan bons en esto e isto funciona por oscilacións de onda, non nos metemos a facer amortiguadores de coche que tamén funcionan por oscilación de onda. Hibridación, e vos conseguiu pasar de ser a mellor empresa do mundo, casi de alta fidelidade en sonido, a ser unha gran empresa productora de equipos de amortiguación para coches, de amortiguadores. Reciclando fracasos. Oye, que non funcionou antes, igual, se o deixamos nun caixón e o vamos madurando pouco a pouco, pode madurar despois, pode funcionar despois. Co cal, ideas que fracasaron anteriormente poden acabar triunfando no futuro, eliminando superfluos. A veces as cousas non funcionan porque lle metemos tantos elementos que as fan complexísimas, e a veces as boas ideas é prescindir de cousas que non valen para nada e que fan moitísimo máis complexas outras cousas. Desestacionalizando. Cantos produtos, por exemplo, no mercado do turismo triunfan porque os estamos vendendo en épocas nas que todavía nunca antes se venderan. Desestacionalización. Reformulando. Oye, resulta que, por exemplo, había un medicamento que non funcionaba. Que facemos? O tiramos á basura ou vemos ben cal está, como é a fórmula, non vai a ser que hai unha componente que facendo unha pequena variación con ideas novas nos poda surdir e poda establecer, poda aparecer un medicamento cunha potencialidade nova tremenda, non? Ten pasado. Medicamentos fabricados para tratar unha determinada enfermidade que non funcionan para eso, se deixan, co paso do tempo aparece outra enfermidade e, sin embargo, aí, con unha pequena reformulación, ese medicamento acaba sendo maravilloso. Dándolle a volta un criterio, sumándolle algo, restándolle algo que temos, dividindo en varias partes, cambiando o target. Oye, isto que funcionou moi ben para este tipo de población, por que pensando en esta outra e dándolle un giro non podemos facer outro produto que tamén lle satisfaga? Cambiándolle os componentes, mellorando os seus atributos e as bondades que ten, xuntándonos con outros, cobrandizando, te pon aí, o sea, mesturando marcas. Jolín, cantas marcas conseguiron triunfar e presentarse como unha idea nova gracias a un complementario, a outra marca, a outro produto de outra casa que sumados formaban un tándem inseparable, ou incluso o networking, que xa non é vamos a ir da man para presentar un produto novo sendo produtos distintos, senón vamos a seguir sendo produtos distintos, pero vamos a buscar escenarios novos donde promocionarnos xuntos para conseguir triunfar. Pois con todas estas ferramentas e moitas máis é como se poden ter ideas orixinales para conseguir ser máis creativo e triunfar máis no mercado. Ao final, todo se trata, como decíamos hasta ahora, de achegarnos a ese océano azul, a ese gran banco de peixes, de clientes, de usuarios que todavía non están conquistados e que seguro están dispostos a recibir as nosas ideas cos brazos abertos para querelas dunha maneira moi especial. Desto vai a creatividade. Xa sei que é moi distinto o que a veces pensa moita xente, pero xa digo, complementariedade, contralateralidade, e eu prefiro ter creativos con un cerebro esquerdo moi pulido que acaben desenvolvendo unhas ideas brillantes no cerebro dereito que non xente que trate de desenvolver sin máis o seu cerebro dereito e se olvide do cerebro esquerdo e acabe tendo moitas ideas, pero que casi todas acaben na papelera de reciclaxe. Isto é o que vos quería transmitir. Moitísimas gracias. Creo que hai un par de preguntas que si non me gustaría deixar sin contestar porque quedan aí. Dime Paula, que nos preguntaba Carmen de Gondomar, non? Si tes que elexir unha, dime que cualidade para ti resaltarías máis dunha persoa creativa. Pois mirade, se eu me tuvera que quedar con unha, posiblemente diría que unha persoa creativa para min ten que ser unha persona curiosa, a curiosidade. Recordo unha frase de Rudyard Kipling que decía algo así como: hai 6 amigos na vida que me ensinaron todo o que sei, que son, os seus nomes son o que, por qué, cando, como, onde e quen. Dito de outra maneira, o gran creativo é un gran preguntador. Eu que teño a miña oficina na Rúa do Preguntoiro en Santiago de Compostela, preguntar é moi importante para chegar aos sitios e para acadar solucións. Por lo tanto, Carmen, se eu tuvera que decantarme por unha, seguramente sería a curiosidade. Habería moitas máis, quedarse con unha é difícil, non? Pero creo que sí, que posiblemente me quedaría con esa. Me di Paula que pregunta Alicia de Portomarín
como se equilibran as lóxicas, se son tan distintas, como se mestura o chapeu amarelo e o chapeu negro. Pois, mirade, eu diría con moita escoitadeira, escoitando moito, porque se escoitamos moitos argumentos de xente moi distinta, iremos pulindo pouco a pouco a nosa argumentación. E se somos moi negativos, aprendendo de outros, escoitando os positivos, positivarémonos máis. Pola contra, se somos moi positivos, escoitando tamén as advertencias e os obstáculos que ven os moi negativos, trataremos de axustarnos máis á realidade. Por lo tanto, eu digo eso, con equilibrio. Alicia, para min eso sería o consello principal. Unha última, e deixámolo porque son as 6:10, din que pregunta Paul desde Carballo, a que debo dar prioridade como problema? Ao que... esperade que non entendo o que me din. Espera. A que debo dar prioridade como problema? Como problema a resolver. O que presiona ou o que nos afecta. Claro, se debemos dar máis importancia a aquelas cousas que me presionan, cando facíamos as isobaras, entendo que dedes ver aí, non? E a orden, ou ao que me afecta. Mirade, eu creo que o que presiona é sempre máis importante porque a presión é social e é algo que non me afecta só a min, sino que afecta contextualmente a moita máis xente. Pero na medida que poda congratular a sociedade e tamén a mí mesmo, moitísimo millor. Por lo tanto, eu diría, primeiro presión, despois afectación, pero se podemos mesturar ambas cousas, moitísimo millor, Paul e todos os demais. Bueno, pois gracias de novo a todas e a todos por continuar connosco, polas vosas preguntas, por estar aí. Gracias en nome da Fundación Pública Galega de Formación por o Traballo, por seguirnos un día máis. Recordarvos que a partir do luns seguiremos de novo co ciclo de entrevistas a responsables de recursos humanos luns e mércores das vindeiras semanas e con novas webinars da Academia de Habilidades Transversais martes e xoves das vindeiras semanas. Moitísimas gracias a todos, perdón que se alongou un pouco no tempo esta segunda webinar, e nada máis, para o que quirades, sabedes onde nos tedes e sabedes como nos podedes localizar. Unha aperta moi grande e boa tarde a todas e a todos.